Dende Cidadáns Boiro criticas o estado de abandono e a falla de mantemento que presenta actualmente a rampa de Ancados. Segundo o voceiro desta formación, Javier Chouza, as instalacións que son empregadas con frecuencia por embarcacións de mariscadores, bateeiros e outros profesionais do mar atópanse moi deterioradas, con numerosas fendas e fochas que dificultan calquera traballo destes profesionais. Unha razón máis que suficiente para solicitar o seu arranxo urxente. Que as lanchas, as embarcacións que si pagan impostos e están obligadas a pasar inspecciones bastante rígidas, non cumple Portos precisamente con elas, porque se pagan impostos teñen dereito a ter unhas instalacións adecuadas. Isto non é así. Si fai viaxes por Europa co presidente de Portos para promocionar o turismo náutico, que está moi ben, pois o que lle pedimos é que de paso, que lle diga ao presidente de Portos que se pase non só por Cabo de Cruz, sino tamén que veña aquí a Ancados, e aproveitamos tamén para recordar que en Escarabote, desde hai 8 anos, prometeron a reordenación do porto, poñer pantanáns para os bateeiros e dragar a dársena. Isto aínda non está feito. Por lo tanto, que se veña o presidente de Portos a dar unha volta por aquí, por Ancados e por Escarabote, e o señor di que yo recorde, porque isto para os usuarios, para facer aquí as maniobras é moi complicado e non teñen dereito a ter esta rampa nestas condicións.